Escribo esto porque quero que o escoites antes de irte. Teño medo de que facelo poda preocuparte. Aínda que en 18 anos nunca te vin triste, a positividade era a túa forma de coidarme, de coidarnos, de coidarte. Ir pola vida cun sorriso sen importar o problema que estivera diante. Como cando me dixeches que eso do cáncer eran só uns bultiños que iban ter que quitarche, que o resto seguiría como antes. Pero joder, pasa o tempo e nada é como antes. O sábado pasado non podías nin levantarte sen que viñera papá para axudarche. Non hai cousa na vida máis triste e desesperante que ver como alguén que queres perde luz ata apagarse. Doulle grazas a Deus porque ti aínda non te apagaches. Co forte que fuches sempre sigo confiando en que tardes. Xa fai 2 meses que escribín o de antes e un que nos deixaches. Dicirche eso daquela non ía ser bon pa naide, así que preferín intentar disfrutar de ti todo o posible até que o momento chegase. E chegou o 24 de decembro. Todo foi moi rápido e a vez moi lento. Pasáronme pola cabeza un millón de momentos que quero inmortalizar para que non mos joda o tempo. Aínda que todo nesta vida o jode o tempo. Queremos loitar contra a morte, nacemos perdendo. Queremos trascender da materia e ser eternos, pero pó somos en pó, nos convertiremos. O peor é que o sabemos, aínda que faigamos como que non. Non te podes dar unha idea do que te boto de menos. Teño medo de olvidarme da tua voz, oxalá poder tatuarma como a tua mao coa do neno. Teño medo de olvidarme dos paseos, dos segredos, desas cousas que só sabíamos os dous, desos barcos que pintabas na praia que hoxe é cemento, deses días xa na ría antes de que saíra o sol. Quedáronme gravados na retina os paseos chorando no porto pra que non me viras, cando xa sabíamos que sería cuestión de días e único que queríamos era que non sufriras. Papá chorando por todo o que te quería, con palabras forzadas dicindo que era lei de vida, mentras eu só podía pensar en que non volvería a ver Son Goku no sofá apoiado na túa barriga. Hola Pepiño, espero que che guste. Dubidei moito si ensinarche a primeira parte no seu momento, pero bueno, despois pareceume que era mellor que non e tal. E bueno, eso, que sepas que te queremos moito, que te botamos moito de menos, e que sei que estás vendo todo isto dun furadiño. E nada, eso, ata vernos, amigo. Quérote moito.